Hoxe, en Noticias Tecnolóxicas, vamos a falar sobre a neurovirtualidade. A neurovirtualidade é unha terapia que inventaron uns médicos hai uns meses para curar aos seus pacientes con lesións motoras. Esta terapia consiste en enganar o cerebro mediante realidade virtual. A imaxe das gafas de realidade virtual chega ás neuronas espello, que responden ao estímulo imitando o movimento, polo que o cerebro envía entonces impulsos nerviosos que obriga as pernas a moverse. Máis de 40 pacientes xa probaron esta terapia, notando grandes mellorías en moi pouco tempo, provocándolle unha paraplexia. Os médicos decíanlle que o máis probable era que non volvera a camiñar, pero un ano e medio despois, grazas a esta terapia, Lara non precisa unha cadeira con rodas para desplazarse pola casa. En a calle xa é capaz de dar máis de 300 pasos ela soa axudada cun andador.